están gañando o clima e xa empeza a florecer todo antes. E feito as maciñeiras que volven a florear. Que xa están floreando. E teñen mazás outra vez. É que xa están floreando. No mes de diciembre está en mañana. O sea, quen dice que a contaminación, o cambio climático, todo influye. No, hai máis que influye. É o primo de Rajoy. O cambio climático é o primo de Rajoy. Si buscaran todos os primos, moitos tiñan. Tanto Rajoy como calquer outro. Bueno, claro, sí, ten nada contra eles, pero falta sí, moito para... Sí, tiñan que aprender a ir á escola. Eu sempre digo que o primeiro que tiña que fazer un gobierno é... Facer, primeiro, educación, xustiza, independentes a estar de xustiza, e depois sanidade. Son tres cousas que eu conozco bastante, como que seña da vida. Pero educación é que se os fillos, según onde se crían, normalmente que se crían así van a servir. Bien, pues, según se lles enseña de pequenos así van a servir. E a mitad da xente que temos gobernando o país... Mira, a parte do bidué, pasta ou casa para iso, que outra madeira se podría usar? Más que poder, usábase moito o meneiro e o prado. Este é o prado. O que pasa que o prado é máis dura de traballar que o abedul. Usábase moito o abedul, porque se se corta na luna de agosto, ao final da luna de agosto, está tan blandinha, traballase tamén, é tan blanda, tan bonita. Sí, e o freixo. E o freixo tamén. O freixo é... Este é o freixo. Este é o freixo. Este non, este é o buxo. Este é o freixo. Este é o freixo. Este non ten nada. Este é o abedulo que dios ten. Pase que ten un baño de aceite liñado. É o luxo mancha, dá un pouquinho de color, un pouquinho agradável. E o aceite liñado é un producto que non é tóxico. Non é tóxico, incluso é bom para o estómago, parece. Non para beber, pero si... Este é o suelo usado cocido para ter menos impureza. Por que tinha de 10 pontos? 10 pontos é o efeito do estado, agora vendeu-te o prego.